Hoxe temos o prazer de contar aquí con dúas mulleres magníficas que escolleron o rural para desenvolver a súa actividade profesional e tamén pois a súa vida. Dúas mulleres que, bueno, con visións diferentes de como conseguir ese soño de emprender no rural. Elas son Lucía Castro e Beatriz Casal, Rodríguez. Bueno, para presentalas un pouco, que o mellor alguén non as coñece, Lucía é gandeira agricultora en Melide, incorporouse á gandeiría familiar, bueno, é coñecida tamén pola divulgación en redes sociais do seu traballo. Agora ten como un proxecto en inicios que espero a ver se nos pode adiantar algo hoxe. E Bea, pola súa parte, pois tamén é gandeira e agricultora, ela en Lalín, dirixe un proxecto fermoso que é a Ecofarm, que é unha granxa multiespecie con enfoque agroecolóxico e que quere poñer o foco na relación das persoas coa nutrición. Pero, bueno, agora quero que vos conten elas, cas súas palabras, o seu proxecto, como naceu e demais. Podes empezar ti. Bueno, hola a todos. En primeiro lugar, quero dar as gracias aos que fixestes posible que puidera estar hoxe aquí. O meu proxecto, pois, comezou desde moi nena, non? Eu nacín na ganadería xa, nacín entre dous sectores, o sector textil por parte de miña nai e o sector agrícola e gandeiro por parte do meu pai. Eu sabía, desde moi pequeniña, que a ganadería, o sea, que o rural era o meu lugar. Entonces, estudei, formeime, estudei dúas ramas. Primeira fixen un ciclo de forestales, donde non me acababa de encher, faltábame esa parte, entonces eu sabía que necesitaba animales na miña vida. Fixen un ciclo de ganadería, e despois, bueno, de estudar e de formarme, pois decidín quedarme na casa e, bueno, aumentar todo un pouco, mellorar cousas e aquí estamos. A vosa granxa dedícase á produción de... A nosa granxa non é unha granxa de leite, é unha granxa de produción de carne. Traballamos con rubia galega, principalmente. Estamos debaixo da denominación da IGP, de ternera gallega suprema. Bueno, pois temos os becerriños casnais, está totalmente en extensivo, exceptuando no inverno, que cando chove moito sí que as metemos para dentro. Claro. Unha seña de identidade da vosa granxa é precisamente esa aposta pola calidade na carne, por un sistema de produción máis tradicional e como se fixo aquí en Galicia, non? Exactamente, nós, bueno, pois antes sí que tiñamos semi-extensivo, facíamos como toda a vida nas granxas de carne, non? Pola mañá botaban os becerros a mamar, as vacas iban para fora, os becerros quedaban dentro e pola tarde volvíamos facer o mesmo. Actualmente, pois, pasámonos ao método máis extensivo, xa que vimos que era moito mellor tanto para os animales como para nós mesmos. O sea, redúcense moito enfermedades, eu ahora mesmo casi non sei o que é tratar un animal, por así decir, e iso vale moito tamén na calidade despois do que imos consumir. Do produto. Bueno, os resultados gastando menos, por así decir, inda que están en extensivo, sí que administramos, bueno, pois cebada, millo e piensos e cereales máis pienso, que estén canai, que mamen do leite da nai hasta os 7 meses, notaselle moito e uns resultados fenomenales. O sea, que dimos un cambio a mellor e, bueno, gratificante, o sea, moi bon. Claro. Moi ben. Bea, podes nos contar ti un pouco como naceu o teu proxecto? Sí, o meu proxecto naceu un pouco de forma diferente a Lucía. Eu tuve que ir a 1000 e pico kilómetros a Barcelona para darme conta que quería emprender no rural, estudar unha carreira como é arquitectura, que a priori non parece que teña moito que ver, pero realmente sí que ten que ver un pouco. Vivindo na cidade, dime conta, eu nacín, o sea, criei-me no campo, os meus pais tiñan unha granxa de autoconsumo, non nada parecido a Lucía, pero sempre me inculcaron como respeto polo medio ambiente, pola comida saudable e pola comida de valor. Entón, nada, ao irme a unha cidade, pois empecé a valorar cousas como respirar, de aí o meu nombre un pouco de aer, que é aire en latín,
pois reflexa un pouco pois, ese aire, como comentaba Manuel antes, que a veces che falta na cidade, que está contaminado, que está sobrecargado. E, por outro lado, pois, a conexión a sinerxia, non? Como entre o ser humano e a conexión ca natureza. Moi interesante. A min gustame moito tamén o enfoque que tes ti que falabas outro día, sobre poñer o foco na nutrición e na calidade dos produtos que queres ofrecer a futuro, non? Sí, porque a min, desde o punto de vista da saúde, creo que unha gran parte da prevención que se podría facer desde o punto de vista sanitario ou a calidade de saúde podríase prevenir moitas veces con unha alimentación máis saudable, con menos química e con máis ecolóxica, en resumen. Moi ben. Non sei se me podedes contar un pouco que é o que máis vos gusta do que facedes, das múltiples actividades que tedes que facer como emprendedoras, que máis disfrutades. Empeceu. Bueno, pois a mí o que máis me gusta é o que máis medo me dá. A mí o que máis me gusta do que me dedico é pois cando hai unha nova vida, non? Cando hai un parto dunha vaca, cando nace un becerro, e podes ver todo o desarrollo. Ao final, como en cuestión de segundos están andando, centraste neles e dices, Dios, que bonito o que fai a naturaleza, pero tamén é o que máis medo me dá. O sea, cando hai unha complicación, eu poñome moi nerviosa, pero non hai mellor cousa que pola mañá despertarte e ver, pois, a nova vida. Tamén unha cousa que, eu disfruto, eu sempre dixen que para min o campo, os animales en xeral, é o meu lugar seguro, que está ahora tanto de moda falar dos lugares seguros, pois a min dame tranquilidade, como que disfrutas todo. Para min, máis que un traballo, é un hobby, non sei, divírtome facendo, para mí non é un suplicio, eu non me levanto polas mañás e digo, jolín, outra vez, non, digo, pois a ver que nos depara o día, que hoxe vai pasar algo e vai ser bonito, o sea, que é moi bonito. Dende logo, claro, estar enamorado do proxecto sempre axuda para continuar. E no teu caso, Bea? No meu caso tamén, un pouco a conexión cos animais, ca natureza, como os traballos manuais, ao final vir de estar 15 horas traballando diante dun ordenador, chegas simplemente poder cambiar a gradualidade da túa mirada. Para min iso xa é un regalo, facer cousas manuais, o contacto cos animais transmite unha paz increíble, e logo tamén disfruto moito, non sei, ao combinar as cousas disfruto hasta descargarme dogas e lerme artigos, sabes? Entón, o emprendemento ten tantas fases que vas combinándoas todas e acabas disfrutando todo. Claro, manterte actualizada é o día, porque... Bueno, sí, claro. Falando un pouco tamén do tema papeleo, non? Vos que tedes bastante cercana a vosa incorporación á actividade, gustaríame que falásemos un pouco dos primeiros pasos na creación da vosa empresa, non? Hai moitas cousas que decidir aos inicios, hai que solucionar, hai que apagar lumes en todas partes, imagínome. Entonces, quero que nos contedes un pouco a todos como é esa realidade, cales son os primeiros pasos, a donde acudistedes en búsqueda de axuda, se foi sinxelo, como foi o voso camiño? Bueno, en primeiro lugar, eu que sempre digo que para emprender é difícil, hai que ter as ideas moi claras, porque vas baixar o ánimo moitas veces. Eu, actualmente, emprendendo, estou pasando moi mal, debo de decilo. E, en primeiro lugar, donde pedín axuda? Pois eu un pouco xa sabía o que quería facer, informándome, e despois, pois en empresas privadas que me dirixiran, que me dixeran que camiño tiña que seguir, porque eu con 20 anos, 21 tiña hora, pero 20 anos foi ano pasado, estaba perdida. Eu tiña meus pais, pero había cousas que non sabía moi ben como tirar. Vaiche baixar o ánimo moitas veces, pero hai que ser sempre positivos. Como decían antes, a burocracia, pois creo que a todos nos dá dolores de cabeza. Eu, como dicía a meus pais, ora sí, eu que ia pasar noites sin dormir. Porque é difícil, moi difícil. Leva máis tempo esperar polos papeles que o que é construir unha obra ou poñerte a traballar. Baixa moito ánimo, pero hai que ser positivos. Eu sempre digo, hai que ser positivos. Se outras persoas o conseguiron,
Nós, por que non? Ao mellor hai que caer e levantarse 3, 4, 5 veces, nunca se sabe, pero o importante é ter as ideas claras e saber o que queres chegar e chegar a cumplir o teu soño, porque se non o faz ti, nadie vai facer por ti. Sí, efectivamente. E no teu caso, Bea? No meu caso eu empecé, bueno, pola formación antes de nada, porque como a diferencia de Lucía, que xa viña dun camiño rodado, pois eu non. Entón, empecé, eso, máis que nada pola formación, tanto en emprendemento e empresa como en comunicación, en tratamento pois de como criar unha lechuga ou como cuidar a un animal, que, bueno... E logo, pois, información sobre a burocracia actual, o sea, que requería, e por parte das administracións, pois tamén me axudaron bastante. Claro. Bueno, moi interesante. Dende logo, poñer un proxecto en marcha tamén ten esa fase de contar, non? Contarlle ás primeiras persoas que queres facer algo novo e que te entendan. Como levastes iso? Sentistes vos incomprendidas en algún momento ao contar o vosso proxecto de inicio? Bueno, ti agora estás empezando un novo. Quero que me contedes un pouco como manter o ánimo, como filtrar as opinións de terceiras persoas. Bueno, pois eu cando empecé a desarrollar o tema de que me gustaban as vacas, mostrando en redes ou tal, sí que a xente me chamaba tola. Ti estás tola, pa onde vas, porque como te vas quedar no campo, porque o rural, porque, bueno, os comentarios que todos sabemos. A mí sempre me gustou, e a min, se iso me dá felicidade, nadie me ten por que quitala. Se eu que me vou dedicar a iso, vou ser eu, que non vai ser outra persona. Agora estou empezando outro novo proxecto que volveron outra vez os mismos estás tola, como te metes eso, unha inversión que vai ir para toda a vida, porque, bueno, ao final tes que estar seguro, non te poden afectar o que digan terceiras persoas, porque tamén tes que pensar moitas veces que terceiras persoas tamén o din segundo os seus intereses. Entonces, hai que meter sempre con forza, positivo, e sempre pensar o mismo. Se a ti che gusta, por que non? O sea, sí que as opinións de terceiras persoas che aportan, pero non te podes quedar todo co negativo, porque ao mellor hai unha persona, hai 30 personas que che din todo moi positivo, en cambio unha negativo e sempre nos imos quedar con eso. Entonces, bueno, pois, a ver, emprender un proxecto, pois non todo o mundo vai estar sempre de acordo, vas ter moitos comentarios, pero despois tamén te tes que quedar que hai moita xente que te anima a seguir. Bueno, na miña parte xa non só familiares, sino xente que me rodea día a día. Bueno, hai que seguir, non se pode dar nada por perdido. No noso caso somos moi novas. Errar sempre está ben, pero sempre cumprir os soños. Sempre dixen e seguirei no dicindo. Sí. Para min tamén. Eu vexo desde o punto de vista de... Perdón, que se me foi a fío. Cando contas o teu proxecto por primeira vez un pouco. Sí. A ver, para min é como ir ao médico. Se che doi un pé, non vas ao cardiólogo. Entón, se queres unha opinión sobre certo aspecto, si vas ao médico. Como que eu quero opinión sobre agricultura e gandeiría, pero teño que reservar como cada opinión en función do que me vai aportar X persona. Entón, pois, se me doi un pé, pois vou ao podólogo. Entón, se quero saber sobre economía de empresa, pois vou onde alguén que me aporte sobre eso. Igual outra persoa ten gandeiría, pero igual me pode aportar, pois, outra cousa, non eso. Entón, intento un pouco escoitar a todo o mundo, obviamente, pero quedarme cas opinións que realmente escollo, non? Un pouco, sobre o que creo que me vai a aportar esa persona. E logo, pois, o camiño do emprendemento en España, por desgracia, está un pouco estigmatizado de vas caer mal. Pois non, se caio, pois aprendo a levantarme, non é un erro caer. Entón, pois espero equivocarme moitas veces, porque cando te equivocas, non sei, aprendes. E cando aprendes, pois medras. Se non te vas a equivocar, non vas a medrar nunca. Sí. Algo que me gustou moito outro día cando falamos as tres foi o voso autorrecoñecemento como empresarias, que é o que sodes tomar decisións conforme empresarias, acudir ás persoas adecuadas que sepan información sobre eso en concreto, é unha atitude de ser empresarias. Quero falar un pouco sobre
un cambio xeracional que hai no sector agrario, que é a aproximación ás novas tecnoloxías por parte das novas incorporacións ao sector agrario. Traballades máis con novas tecnoloxías, non tedes medo a probalas. No vosso caso, ambas empregades as redes sociais como escaparate do voso proxecto, do voso produto. Gustaríame que contásedes un pouco como foi esta decisión, se foi unha decisión pensada, comezar a compartir iso en redes sociais. Pois no meu caso foi unha decisión totalmente involuntaria. Eu sí que é verdad que desde que creei a conta de Instagram sempre, vivía cas vacas, subía foto cas vacas. Entonces a min sempre me gustou eso. No 2023 deronme o Premio Nacional do Injuve. Aí sí que foi un bombardeo. Claro, ao final sales en prensa, a prensa a xente busca todo unha cadena. Eu xa tiña contenido que subía, pero porque a mí me gustaba, se eu vivía neso, pois era o que subía. A partir do 2023 sí que é verdade que foi crecendo un pouquiño a familia de salir en prensa, ganas un premio, a xente, pois ao mellor empezate a seguir, e os mismos seguidores me iban pedindo cousas. Entonces como faz isto? Pois ao mellor hai que facer un vídeo explicando como fago isto. Claro, eu nas redes, pois, non sabía, a min editar dáseme moi mal, debo de admitilo. Entonces, pois, fun creando esta pequena familia, somos 22.800, se non me quero engañar, a base da axuda da xente, porque eu sí que subía contenido, a xente vía, ou despois, ao mellor, unha nova persona preguntaba, dábame pé a outro vídeo, entonces fun crecendo un pouco a eso, pero foi totalmente involuntario. Eu nunca digo, pois, ahora mismo teño 22.800, non digo, pois, a polos 30.000, non. Si surgen, surgen, si non surgen, non surgen, porque eu, ao fin e a cabo, non vivo das redes sociales. Eu vivo, eu enseño e mostro en redes sociales o que me gusta e o que quero defender, non ter unha rentabilidade económica a base de redes. Sí que me gusta, e debo de admitir que me encanta, pero no sentido de enseñar, tamén para quitar moito os estereotipos malos que temos do campo. No campo vívese moi ben. Sobre todo, como se pasará a ti, temos dous factores, somos mulleres e somos novas. Claro, o machismo existe. Entonces, pois moitas veces é eso, enseñar de que nós tamén podemos transmitir, podemos facer o mismo. E non, eu teño así como modo de hobby e non de económico. E no teu caso, Bea? No meu caso, empezou un pouco porque se o objetivo do meu proxecto era querer acercar a xente ao rural, que as persoas sexan máis conscientes do que comen, de como se crean as cousas, de onde veñen, da importancia de ser respetuosos co medio ambiente e da calidade de vida que aporta o rural, tiña que compartilo de alguna forma. Sempre fun como unha persona bastante creativa, a verdade, a ela non lle gusta editar, a min encántame. Entón, pois naceu un pouco así espontaneamente, pero ao mesmo tempo non. É un pouco tamén ten a intención de querer como educar un pouco a xente, que despois farino ben ou farino mal, cada un fai o que pode, pero non sei, tampouco levo tanto rodado, estou empezando aínda, entonces, pois naceu un pouco con ese objetivo. As redes sociais son sin duda unha ferramenta para vós, porque axuda a divulgar o voso proxecto. A todos nós tamén nos axudan as redes sociais a coñecer proxectos como os delas. Quero vos preguntar neste sentido se atopastes nas redes sociais aliados no sentido de unha comunidade de emprendedores no rural a que pertenzades, se vos sentides cercanos a outras persoas, aínda que estén distantes no territorio, ao mellor por España, pero si tedes relación con outros agricultores ou gandeiros que están presentes en redes. Pois eu a verdad é que sí, as redes ao final acabas compartindo opinións e acabas, coñecendo a moita xente, tanto de Galicia como no meu caso tamén moita xente fora de España. Eu teño xente influencer, vámonos poñer así, do resto de España, que prácticamente falamos todos os días, comentamos as problemáticas, porque ainda que parezca que non, hai problemáticas tamén en redes sociales, moitos cotilleos máis, diferentes opinións, e despois de Galicia tamén, ao final, conectas con xente e podes chegar moi longe, sempre se fan amistades, e sempre o dixen, en equipo crecemos máis que individualmente.
Eu por agora non tanto, porque a miña comunidade é ínfima comparada ca de Lucía, entón é así máis cercana, pero sí que a veces estás compartindo cousas e non te das conta do que chegas, porque, por exemplo, eu organizei un brunch, xuntáronse emprendedores do rural, que eu non era consciente de ter esas persoas na miña comunidade, pero que ao final te chegan, ou cheganche proxectos como esta entrevista ou o que sexa, que non eres moi consciente de a quen chegas, nin con quen te estás relacionando indirectamente, ou eu polo menos, porque ainda non cheguei a ese paso de conectar directamente, pero sí que realmente dache unha exposición que une e te conecta con persoas do teu entorno, o sea, do teu gremio un pouco. Sí. Notades que non existen espazos, ou non sei se existen, non? Aquí en Galicia para conectar con outros emprendedores do ámbito agrario, espazos físicos nos que coñecervos, intercambiar problemáticas ou solucións, ou incluso facer sinerxias, porque podedes traballar xuntos. Eu creo que aquí en Galicia temos un problema, sobre todo no meu sector, ganaderos e agricultores, que non sei por que non nos gusta intercambiar ideas. O sea, vémolo como un problema moi grave, cando é algo moi bonito. Porque sempre estamos aí cerrado, no, que me dio outro ganadero, iso dimo por mal. Ou, no, mellor non intercambiar ideas. Eu creo que iso é algo moi feo, que temos que cambiar. O sea, ao final, era o que digo antes, o sea, facendo grupo é como crecemos. Sí que se nota moito en falta espazos así para intercambiar ideas, que non é nada malo. Eu sempre digo, pero por que non cerramos tanto en banda a non querer escoitar? Entonces, pois sí que a verdade é que me gustaría, sobre todo ganaderos, agricultores, xente do rural, que abrira un pouco máis a mente e que se deixara facer máis comunidade, intercambiar ideas, sempre está moi ben. Sí, faltan espazos realmente. Agora estaba se me ocurrindo, por exemplo, eu nas noites de arquitectura, ibas aí á universidade, que abría as 24 horas na época de exámenes, ibas ali, e cando máis aprendía realmente era como nesas noites que estaba ao do lado traballando aí tal, e de repente parabaste a tomar un café, comentabas cousas, e de repente xurdíache unha cousa para o teu proxecto que era o boom, e todo o que fixeras en un mes acaba de solucionar en 5 minutos falando con un compañeiro. Entón, si, faltan espazos como ese, igual que, non sei, estou intentando entrenar a cadela agora para ser unha cadela pastora. Igual que vou a ese sitio os sábados, por que non vir, por exemplo, a este espazo, facer unha reunión 2 veces ao mes ou unha vez ao mes, e ves aquí a traballar simplemente co teu ordenador e a coñecer xente, o sea, realmente non se valora iso, pero para min estaría super guai, o sea, eu iría. Sí, porque o contacto humano, dende logo, pode ser transformador, que é o que ti comentabas agora. En liña con isto, eu tamén, quería que profundizásemos un pouco nas necesidades e oportunidades que hai nas zonas rurais, porque digamos que aínda teñen deberes por facer as zonas rurais para ser atractivas para a poboación que de partida non nacemos ou crecemos nesas zonas, non? Que ingredientes lle falta ao rural para atraer a población que queira iniciar proxectos, vivir ali, non sei, na vosa opinión, non? Que lle faltaría? Eu creo que faltaría aínda quitar moitos estereotipos, porque sempre se dixo vivir no rural é algo malo. Eu son ganadera e agricultora, pero non todo o mundo ten por que ser ganadera e agricultora. Cada un aportamos o noso grau de area, que así é como se crean as comunidades, aportando o noso pequeniño grau de area. Na miña aldea hai moitas casas abandonadas, que esas casas, podían ser dunha familia para un fin de semana, non ten por que vivir ali, pero un fin de semana que veñen pasar cos seus fillos, cos seus netos, ou mismamente casas de turismo rural que lle dan á xente a oportunidade de vir vernos e saber o que estamos a facer, que non é tan mala a vida na aldea como a plantean. Entonces, abrir un pouco esa mente e quitar moitos estereotipos, o sea, deixarnos conocer. Para min, ademais de eso, comunicacións viarias, autobuses, servizos, telecomunicacións esenciais hoxe en día, porque é o presente, o sea, sen telecomunicacións non podes facer nada. E logo tamén facilidades a hora de, por exemplo, queres tirar ao rural, non vas a construir unha casa nova, seguramente, igual colles unha para modificar ou o que sexa. Entón, debería haber os suficientes recursos para non ter que estar 2 anos esperando a ter todos os permisos e logo non ter que esperar 2 anos polo carpinteiro, 2 anos polo electricista, 4 polo que che pon a pedra. Entón, se suples a falta de recursos que hai a hora de
irte a vivir a unha construcción, porque ti, para irte a vivir a unha cidade, sí, agora hai o problema da vivenda, porque hai pouca e tal, pero compras un piso e mañá estás vivindo nele. Na aldea hai como esa traba igual tamén añadida que igual tes que tardar 7 anos en ter unha casa ali. Entón, creo que acortando ese prazo sería... Podo facer un inciso? Sí. Que, nada, o que decías, tío, o tema dos carpinteiros, fontaneiros, aí tamén temos outro problema moi grande que é a falta de empleo, non? Que hoxe en día nadie quere ser carpinteiro, nadie quere ser fontaneiro, o sea, entonces creo que aí tamén nos imos xa non só na aldea, sino que temos que mirar un pouco máis global. O sea, eu no meu pobo mellor hai un fontaneiro ou 2 para 8.000 habitantes. Por qué? Porque nadie se quere dedicar a eso. O sea, sempre nos marchamos fora, sempre pensamos que os outros traballos son maiores, e eso, bueno, pues chegará a un punto que nas cidades tamén pase, que non teñamos que nos veña a arranxar un grifo, nin que nos veña colocar os muebles. O sea, teremos que ir, pois, hai que un mueble feito porque non hai carpinteiros. Entonces, eso tamén é un problema, o sea, falta de empleo e ganas de traballar, claramente, que tamén é problemático. Claro, necesitamos eso, actividade, non? Que haxa actividade plural, variada, non solamente no sector primario. É que ao final é toda unha cadea. Claro, sí, porque eso. Necesitamos crear tecido nas zonas rurais. Soñamos con iso para vos, para os vosos proxectos, para que sexan prósperos, tamén a nivel local, non? Se tivésedes que lanzar algunha mensaxe para alguén que ao mellor está pensando en emprender no rural, aínda que non sexa no voso sector, de esperanza, que mensaxe sería? Bueno, eu en primeiro lugar, poñerse así moi modo romántico, non? Non son desas cousas, pero en primeiro lugar o que levo dicindo durante todo o tempo que estou aquí, que nunca nadie che diga o que tens que facer. O sea, ti si tes as ideas, vou explicar isto, o sea, si queres conseguir algo, loita por el. O sea, que nadie che cambie a idea. Entonces, creo que nesta vida todos temos metas, propósitos, loitar por eles, coste máis ou coste menos, pero que nunca te des por perdido. Que a veces caer unha vez significa coller forzas para levantarte, volver caer outra e volver levantarte. Pero actualmente temos moitas oportunidades, é difícil, sí, seino, pero non é imposible. Entonces, eu animo a toda a xente que está con proxectos en mente ou quere facer algo, que siga adiante, porque o día que este en proceso, o proceso é duro, pero o día que finalice vais a sentir con o corazón, o sea, cheo, non? E vai dicir, bueno, conseguino, foi duro, pero aquí estamos porque de verdad se pode. Hai que ser sempre moi positivos, porque a negatividade a veces tamén nos come moito a cabeza, e a veces bueno, se me decir no, decimos sí, por que non? O sea, intentámolo, non pasa nada por errar, o sea, é de sabios, non? Entonces, bueno, pues eu animo a todo o mundo que loite polos seus soños e que sexan eles mesmos. Sí, eu dúas cousas. Unha, a calidade de vida do rural, o sea, salir pola mañá, levantarte, salir, poñerte unha chaqueta ou que sexa, e poder tomarte un café mirando a natureza, ou animais, árbores, plantas, escoitando os paxariños, e poder respirar, o sea, como ese aire fresco da mañá dándoche o sol, eso xa non habría máis que decir, pero logo a calidade de vida, o sea, a calidade de vida que che aporta en calquera momento do día, o sea, traballando directamente do rural, o contacto ca natureza, e traballando de outra cousa, porque podes traballar de calquera cousa e vivir no rural igualmente, que tamén está genial. Entón, por un lado, eso. E por outro, emprender nunha actividade agraria é a gratitude de estarlle aportando algo á sociedade que agora mesmo está tan en falta e que é tan gratificante como alimentar a persoas e crearlle un estilo de vida que vaya a ser máis saudable. Entón, un pouco mellorar a vida das persoas desde o teu pequeno grande área. Vale. Bueno, pois moitas gracias, Lucía e Bea, por compartir connosco a vosa experiencia e tamén por demostrarnos que habitar e emprender no rural é posible, é necesario e bueno, que é o que todos queremos aquí, transformar iso. Moitas gracias.